Os concellos de Vilagarcía e Caldas e Zona Franca colaborarán para impulsar a ampliación do polígono do Pousadoiro. Esta mañá asinaron un convenio polo que o ente estatal pasa a asumir o proxecto. Así, o consorcio dirixido por David Regades comprométese a comprar os terreos e levar adiante unha ampliación que leva paralizada 15 anos. Que tal, saúdos? Dentro dos minutos falamos desa ampliación do polígono do Pousadoiro e tamén destes outros asuntos que imos avanzando en titulares. A Xunta solicita ao Concello de Ribeira a busca de novos terreos para a futura residencia. Finalmente non poderá emprazarse na parcela das Aíñas por mor dos cambios na normativa estatal ao tratarse dunha zona potencialmente inundable. O BNG encheu as almacenes de Pontevedra de militantes e simpatizantes para celebrar o ecuador do actual mandato no Concello, sétimo dos nacionalistas. O alcalde de Lores está a piques de cumprir 26 anos á fronte do Concello pontevedrés, un cargo que agarda revalidar nos vindeiros comicios de 2027. Nova protesta da comunidade educativa do Colexio San Clemente de Caldas. Onte, día de Santa Rita, centos de persoas fixeron propio o coñecido dito de Santa Rita, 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 o que se dá non se quita, para reclamar que non lles quiten a unidade de educación infantil suprimida pola Xunta. As familias decidiron en asemblea continuar coas movilizacións. En Vilagarcía rematou a primeira edición do concurso de tapas e compras que impulsou Zona Aberta. O colectivo de comerciantes e hostaleiros dise máis que satisfeito coa excepcional acollida que tivo esta proposta, con prácticamente os 2.500 pasaportes para votar polas mellores tapas repartidos entre a clientela. O petisco de Pepe Quilé acabou resultando gañador do primeiro premio dun certame que Ribadumia desconta os días para acoller a fase final da Arousa Fútbol 7. A cita culminará a súa 28ª edición entre o 30 de maio e 1 de xuño, reunindo no campo de fútbol da Senra a algunhas das promesas deste deporte a nivel mundial. O Fútbol Club Barcelona pelexará por defender o título ante clubes de primeira liña nacional e internacional como o alemán Stuttgart ou o Tottenham inglés. Pois con todo isto e moito máis, imos comezando as novas do día en Canal Rías Baixas. Nova protesta da comunidade educativa do Colexio San Clemente de Caldas de Reis. Onte, día de Santa Rita, centos de persoas fixeron propio o coñecido dito de Santa Rita, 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 o que se dá non se quita, para reclamar que non lles quiten a unidade de educación infantil suprimida pola Xunta. Movilizáronse diante da capela de Santa Rita de Caldas, situada a escasos metros do centro educativo. Recordemos que a unidade fora eliminada este curso polo goberno galego por un erro administrativo. Aínda que recoñeceu o fallo, negouse a solucionalo e aprazou a decisión a obter un número suficiente de matrículas para o curso 25-26. Agora, a pesar de que xa se acabaron as solicitudes, Educación abriu un proceso de baremación que deixa fora a 2 nenos da zona. Este martes as familias reuníronse en Santiago co director xeral de centros da Consellería, pero o encontro rematou sen ningún compromiso concreto. Así, as familias decidiron en asemblea continuar coas movilizacións. Falámoslles agora de sucesos. A Policía Nacional de Ribeira detivo a un veciño da localidade como presunto autor de 6 delitos de roubo con forza. Segundo informaron fontes da propia comisaría ribeirense, 5 destes roubos foron cometidos no interior de vehículos os que, tras fracturar as fiestras, accedía ao seu interior para sustraer os efectos que ali houbera. Fontes policiais informaron tamén de que este mesmo individuo tamén accedeu ao interior dun garaxe comunitario, forzando
un rocho de onde se levou diversos efectos. O aprendido tamén se lle imputa un delito de estafa. Despois de roubar un teléfono móvil e acceder á aplicación bancaria da vítima, logrou transferir máis de 6.000 euros á súa conta. Neste delito tivo participación unha muller, parella sentimental do home, que tamén foi detida. Tras tramitarse as correspondentes dilixencias policiais, os detidos foron postos a disposición do Xulgado de Instrucción número 1 de Ribeira en funcións de garda, que decretou o seu ingreso en prisión provisional. Os concellos de Vilagarcía e Caldas de Zona Franca van colaborar para impulsar a ampliación do polígono do Pousadoiro. Esta mañá asinaron un convenio polo que o ente estatal pasa a asumir o proxecto. Así, o consorcio dirixido por David Regades comprométese a comprar os terreos e levar adiante unha ampliación que leva paralizada 15 anos. Acordo a 3 bandas entre Vilagarcía, Caldas e Zona Franca para impulsar a ampliación do polígono do Pousadoiro. Os alcaldes e o delegado do ente estatal asinaron hoxe un convenio polo que Zona Franca se compromete a mercar os terreos e levar adiante o proxecto. Nosotros no solo hacemos espacios empresariales, sino que nuestros espacios empresariales los dotamos también de contenidos. Tenemos centros de negocios como el de Nigrán, como el de Porriño, como los de Vigos, y tenemos también naves en regímenes de alquiler. ¿Eso qué ventaja tiene? Que el pequeño empresario o el mediano empresario, que a veces se tiene que endeudar para poder hacer una nave, pues en ese caso esa inversión, ese apalancamiento, lo hacemos desde la Zona Franca para dar una oportunidad. O polígono medraría cara ao lado sur, duplicando a superficie existente con 200.000 metros cadrados máis. Dende os concellos insisten en que existe moito interese nesta ampliación dada a localización do Pousadoiro. Estratégica, cerca ao porto, cerca dos enlaces ca autoestrada KP9, é fundamental para que calquer vila pois poida seguir desenvolvéndose, seguir indo a máis, ter empresas e ter empresas de calidade. Que ninguén o tome tampouco como querer molestar a ninguén, sino o que se está facendo é, pois xa que non existiu interés por parte da Xunta de Galicia en ampliar este polígono do Pousadoiro, pois estamos buscando un socio, evidentemente, un socio inversor, un socio capitalista que está pensando en Vilagarcía, que está pensando en Caldas e que nos vai a axudar a desenrolar este proxecto. Regades, Varela e Pérez sinalaron que agora a Xunta de Galicia tería que facer unha modificación puntual para permitir o cambio de promotor, que até o de agora é Xestur. Así as cousas, Zona Franca ábrese a escoitar propostas do Goberno autonómico. Con esta asignatura, este convenio que se está pedindo é, mire, a usted solo lle pedimos que tramita modificación puntual. O promotor, o que vai a facer o investimento, o que vai a facer o esforzo principal, vai a ser Zona Franca, así que creo que poucos negocios poden ser tan ventaxosos para a Xunta de Galicia, así que espero que o tomen como debe ser, como unha colaboración entre entidades e que resposten rápidamente, claro. Pero incluso si la Xunta de Galicia nos quiere plantear otra cosa, pues nosotros la vamos a recibir. Es decir, si quieren seguir participando en este proyecto con el 50%, nosotros no vamos a ser excluyentes con la Xunta de Galicia. Regades insistiu na importancia de levar adiante esta ampliación para seguir creando solo industrial e asegurou atraer novos emprendedores. A Xunta solicita ao Concello de Ribeira a busca de novos terreos para a futura residencia. Finalmente, non poderá emprazarse na parcela das Aíñas por mor dos cambios na normativa estatal ou tratarse dunha zona potencialmente inundable. No medio da polémica pola tardanza da futura residencia de Ribeira, despois de que o BNG levara ao Parlamento a necesidade de axilizar a construción dun centro público para a terceira idade, o proxecto sufrirá un novo retraso. O motivo é o cambio na normativa estatal Traladina de Valencia, que proíbe a construción de edificios públicos en zonas potencialmente inundables. Así o anunciou esta mañá a Conselleira de Política Social, que ven de trasladar ao Concello a petición formal para buscar unha nova parcela, cunha superficie mínima de 6.000 metros cadrados. Veño de enviarlle ao Concello de Ribeira e ao seu alcalde a petición formal dunha nova ubicación para a construción da futura residencia de persoas maiores de Ribeira. Veño de solicitarlle unha nova ubicación porque eu penso que todos somos conscientes e todos temos moi presentes catástrofes naturais como é o caso da Dana de Valencia.
Por iso, o Goberno de España vén de poñer en marcha unha nova normativa na que se limita e na que se restrinxe a construción de edificios públicos en zonas potencialmente inundables, como é a parcela coa que contamos nestes momentos, como é a parcela desta curva. A pesar deste cambio, que implicará un retraso considerable, a conselleira insistiu en que o seu departamento mantén o firme compromiso de dotar o Concello deste servizo para avanzar na atención aos maiores de toda a comarca. Precisamos da colaboración institucional do Concello de Ribeira, proporcionándonos unha nova ubicación e unha nova parcela, porque a Xunta de Galicia ten o compromiso firme con todas as persoas maiores deste Concello de Ribeira e da comarca da construción deste centro residencial público aquí en Ribeira. Os terreos onde se emprazaba a antiga discoteca Esta Curva foran cedidos polo Concello a principios de 2022. A Xunta procederá xa ao derrube da antiga edificación e o acondicionamento da parcela. A Deputación de Pontevedra investirá 1,8 millóns de euros para a mellora da estrada provincial EP 0601 que une Porto Santo e Campelo, no concello de Poio. O proxecto desenvolverase nun treito de algo máis de 1 kilómetro e vai dirixido a mellorar a seguridade viaria da zona. En concreto, crearase unha senda peonil na marxe dereita e implantarase unha zona de convivencia onde non sexa posible acadar unha anchura mínima de 2,5 metros. Do orzamento total, a Deputación achegará o 80%, preto de 1,5 millóns de euros. Pola súa banda, o Concello de Poio asumirá o 20% restante. Imos actuar nun tramo de 1,1 kilómetros de distancia, no que se vai a construir unha senda peonil con formigón coloreado na marxe dereita da estrada, vais a implantar unha zona de convivencia e logo vanse a executar muros de sotamento da estrada, crearánse plazas de estacionamento, vais a mellorar o sistema de drenaxe da estrada e renovarse a iluminación pública. O Concello de Pontevedra avanza na reforma das beirarrúas da avenida da Estación. Moitas delas foran danadas polo repisado dos edificios. A intervención realizarase en dúas fases. A actual, máis próxima ao estacionamento. A segunda, pola súa banda, preto dos edificios. A obra ten un orzamento de máis de 70.000 euros. Sobre todo fais esta en dúas fases para un pouco convivir cos negocios que hai no entorno e facilitar a mobilidade dos veciños dos edificios. Esta é unha obra que, aínda que é de mantemento, porque estaba a beirarrúa estaba fundida e vamos a renovar totalmente, tamén é unha actuación, digamos que transversal, porque había unhas árbores, as raíces estaban levantando a beirarrúa e tamén estaban empezando a causar molestias aos veciños coas ramas que se empezaban a meter polas ventás dos edificios. A intervención realizarase nuns 70 metros longitudinais de beirarrúa. Segundo explicou Moreda, o afundimento afectou a algúns dos servizos soterrados como os de electricidade e datos. Unha situación que se foi agravando polo arborado da rúa que rematou por levantar varias lousas que dificultaban o tránsito peonil. Ademais de repoñer os servizos afectados e colocar a beirarrúa a nivel, tamén se plantarán 3 novas árbores. Farase fora da liña dos servizos e no espazo de estacionamento, separándoas así das fiestras e fora das beirarrúas. E da crónica política, o BNG amosa a súa postura respecto ao futuro da mancomunidade Serra do Barbanza, xa que todo apunta a que está abocado ao peche. Os nacionalistas exixen un maior compromiso por parte da Xunta para poder salvar a planta e con ela os máis de 130 empregados que a día de hoxe traballan nela. Para o Bloque Nacionalista Galego, a mancomunidade Serra do Barbanza foi un referente a nivel galego e estatal na xestión de residuos na súa planta de reciclaxe de Serbia, mas nunca tivo o respaldo dos gobernos do Partido Popular na Xunta, máis interesados en reforzar o modelo de Sogama. Unha xunta que, desde que goberna o Partido Popular, non fixo a máis mínima aposta, nin o máis mínimo investimento, nin a máis mínima axuda por o noso modelo de reciclaxe, que durante anos demostrou ser un modelo moito máis eficaz que o modelo de Sogama, pero que polo abandono institucional pois están pasando un mal momento. A día de hoxe, a planta de compostaxe de Lousame ten un futuro incerto, posto que a infraestructura quedou obsoleta e precisa investimentos para adaptarse á nova normativa en materia de xestión de residuos.
É por iso que o BNG exixe o compromiso da Xunta de Galicia para modernizar a planta e planificar o seu futuro, avaliando os novos usos que podería ter. Deste xeito garantiríase a estabilidade dos máis de 130 empregados cos que conta. O aspecto medioambiental é moi importante, pero o aspecto laboral nunha comarca como esta, pois é un aspecto que non se pode esquecer e que é tanto ou máis importante que o outro. Polo tanto, é necesario facer todo o posible que as administracións traballen conxuntamente, cooperen para realizar eses investimentos, que haxa un plan que se pense cales son os novos servizos que a planta de Lousame pode ofrecer, unha planta que xa ten os permisos medioambientais para exercer a súa actividade, e non esquezamos pois que o feito de que teña eses permisos é unha oportunidade nun lugar estratégico para que, se non pode ser da mesma maneira, pois se poidan debullar unha serie de servizos, unha serie de cometidos que se poidan realizar ali e que axuden a manter eses 130 postos de traballo. Dende o BNG levan anos advertindo da necesidade de acometer cambios na planta, solicitando a redacción dos novos pregos de licitación antes de que caducase a concesión. Non foi así, en detrimento dun modelo de reciclaxe descentralizado, de proximidade e sostible, que os nacionalistas seguirán a defender. E o BNG encheu a sala CENET de Pontevedra de militantes e simpatizantes para celebrar o Ecuador do actual mandato no Concello, o sétimo dos nacionalistas. Miguel Anxo Fernández Lores está a piques de cumprir 26 anos na alcaldía pontevedresa, un cargo que agarda revalidar nos vindeiros comicios municipais de 2027. O rexedor defendeu a súa xestión arroupado, entre outros, pola voceira nacional do BNG, Ana Pontón. O rexedor enumerou algunhas das iniciativas que o seu goberno ten en marcha na cidade. Destacou o novo Parque da Parda, o contrato de residuos, a renaturalización do río dos Gafos e o destape do seu treito polo barrio de Campolongo, o futuro pabillón de tenis de mesa de Monteporreiro ou a edición dos Premios Feroz do ano 2026. Eu creo que é moi positivo, non só para min, sino tamén para o BNG, para o Grupo Municipal e para Pontevedra, ter un plantexamento calmado, ben pensado, sin presa, con perspectiva de futuro, non? Moitísimos proxectos e ideas en marcha e, desde logo, se o penso ben, é complicado, non? Complicado que poidamos facer todo isto neses 8 ou 10 anos que comentei antes, non? Hai ideas para transformar esta cidade, todo o Concello dabondo, pero intentaremoslo facer neses 8 ou 10 anos. Que esa combinación, non, de un goberno que cree en Pontevedra como é o do BNG, non, con unha cidade que tiña tanto potencial, fixo que Pontevedra sexa unha cidade que se colocou no mundo como un espello donde mirarse, pero que efectivamente non somos xente inconformista, e que creo que é unha gran noticia para os veciños e veciñas de Pontevedra ver que o seu alcalde non só está en plena forma, sino que ten máis ganas que nunca e máis ideas que nunca, e máis, ademais, coñecemento e experiencia para seguir situando a Pontevedra por todo alto. E a volta de publicidade estamos en Ribadumia, onde xa contan os días para celebrar unha nova edición da fase final da Arousa Fútbol 7. Pois aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Francisco Martínez seguirá á fronte da Asociación de Empresarios de Ribeira. Os socios da patronal ratificaron por unanimidade a súa candidatura na Asamblea Xeral celebrada a pasada tarde, na que tamén se presentou o estado das contas e se abordou o estado de algúns proxectos de gran relevancia para o sector empresarial. Entre eles, a tramitación do futuro polígono industrial, os avances na construción da variante da circulación ou a adquisición de terreos para un novo centro de saúde. Tamén informaron da solicitude dunha xuntanza do alcalde para exixir explicación sobre a perda dos fondos europeos do plan de repotenciación comercial, da que aínda non obtiveron contestación.
O Centro Comercial Arousa acolleu este venres a xornada Os Sabores do Mar. Trátase dunha iniciativa impulsada polo colectivo Salnés Empresarial en colaboración co Obradoiro de Hostalería do Salnés e o propio centro comercial. No acto deronse cita unhas 50 empresas da comarca de distintos sectores. Unha cita que serviu de escaparate para os nosos produtos locais como as conservas ou os viños. Nesta xornada houbo tamén tempo para afondar nos aceites, seguindo na liña de promoción deste produto con actividades alrededor del impulsadas xa onte no Obradoiro de Hostalería en Sanxenxo. Tenemos 50 empresas que participan, o 50 y pico empresas que participan en este acto. Sobre todo comenzamos con la parte de aceite de oliva, ¿no? De productores de aceite de oliva, que sobre todo vienen empresas de toda España, no solo de Galicia. Realmente en Galicia es un producto incipiente, por eso nosotros los traemos y los ponemos en valor. Creemos que hay que diversificar el rural y creo que es una buena manera de hacerlo, ¿no? También con aceite de oliva. Por otro lado, participan diferentes productores del Salnés, de diferentes productos, como acaba de hablar ahora mismo Pérez Lafuente, y a través del Obradoiro del Salnés vamos a hacer una cata también de producto con productos de cercanía y productos más locales. Pois seguimos en Vilagarcía porque rematou a primeira edición do concurso de tapas e compras que impulsou Zona Aberta. O colectivo de comerciantes dice máis que satisfeito coa excepcional acollida que tivo esta proposta, con prácticamente os 2.500 pasaportes para votar polas mellores tapas repartidos entre a clientela. O petisco de Pepe Quilé acabou resultando gañador do primeiro premio dun certame que de seguro a ter continuidade o ano que ven. Había tempo que Vilagarcía non celebraba un concurso de tapas, pero o seu regreso foi todo un éxito. Impulsado polo colectivo Zona Aberta, esta primeira edición do concurso de tapas e compras tivo unha acollida excepcional. Costounos arrancar ao principio porque, bueno, sempre costa empezar de novo a facer unha cousa que, bueno, que facía tempo que non se levaba a cabo, pero penso que todos os hosteleiros que participaron estuveron moi contentos, de feito así nos lo dixeron todos, da participación da xente, e nós incluso tamén estamos moi agradecidos incluso porque eles se puxeran a favor de facer esta ruta das tapas, que sabemos que é complicado. Para mostrar a boa resposta da xente, un dato: prácticamente repartíronse todos os pasaportes para votar polos mellores petiscos. Evidentemente, seguramente non están os 2.500 aí dentro porque moitos, pois bueno, colleron dúas tapas, xente de fora que veu e despois non sellou todos os tickets, pero bueno, a verdade é que moi contentos. Esta mañá fixose o sorteo dos 500 euros a repartir entre 5 premiados. Tamén se fixo entrega dos recoñecementos para as mellores tapas. O primeiro premio recaeu na proposta de Pepe Quilé. A nosa proposta era unha tella de mar que consistía en salpicón de marisco sobre unha base crujiente e aliñado cunha vinagreta de aguacate. E nada, a valoración é moi positiva porque, de feito, bueno, xa habíamos participado antigamente noutras edicións, pero eu notei que este ano a afluencia foi masiva. De feito, non te podo dicir un dato moi aproximado, pero entre 70 e 100 tapas todos os días e así durante 10 días. Dende o Concello de Vilagarcía, que colaborou co concurso, aplauden o resultado. Estos días veíamos como outros concellos da comarca anunciaban o seu concurso de tapas, e eso só ven porque en Vilagarcía arranca a tradición e outros van facer agora para copiar un pouquiño o vou facer dos hosteleiros que temos en Vilagarcía Hosteleiro. Tapas en Vilagarcía e Tardeo no Concello de Noia. 4 locais do centro histórico van a organizar en colaboración co Concello a primeira ruta domingueira. Vai arrancar esta iniciativa este vindeiro domingo con actuacións en directo e sorteo de agasallos. O Tardeo está de moda, en Noia tomando como exemplo iniciativas que están a funcionar noutras localidades galegas, non vai a ser menos. A iniciativa partiu de 4 locais hostaleiros do casco histórico, o Tebeo, La Parra, Gasset e Adega do Pazo, que coa colaboración da Concellería de Comercio promoven a primeira ruta dominguera. A iniciativa arrancará xa este vindeiro domingo con actuacións en directo e sorteo de agasallos. A idea é que se realice cada 2 domingos e se prolongue tamén ao longo de todo o verán. Vamos a iniciar este domingo, vai haber un domingo sí, un domingo non, para tampouco cargar demasiado. É verdad que desde que a iniciativa esta saleu por parte deles, estamos tendo solicitudes a veces de personas que están dicindo, bueno, pues quizá o sábado tamén se podría facer,
E, bueno, o esforzo por parte deles eu creo que é bastante grande, co cual vamos a empezar con ese domingo sí, ese domingo non. E o que se trata é eso, de ofrecer un servicio máis de tardeo, aguantar a xente canto máis mellor no noso concello e aproveitar que o domingo nos diferencia de todos en canto ao mercadillo e que a xente xa acude, non? Entonces, bueno, estamos abertos a todo, agradecerlle a estos locales hosteleros e sobre todo que a xente este atenta porque tamén vai haber sorteos. E sorteos eu creo que por parte dos patrocinadores eu creo que van a estar moi ben, pois vais a sortear un xamón, o sea, bueno, sorteos que teñen certa categoría. Os negocios promotores desta primeira ruta dominguera contan ademais coa colaboración da adega Pacuilola, Vermú Povarelo e Torre de Núñez. Máis cousas, o Concello da Pobra traballa na dinamización da Praza de Abastos a través da colaboración co coworking. Dentro da campaña Quere o teu mercado desenvolverán unha xornada de portas abertas para fomentar o emprendemento a través dos postos en ocupar. O Concello da Pobra quere optimizar os recursos municipais promovendo unha colaboración activa entre a Praza de Abastos e o coworking. O obxectivo é converter o mercado nun polo de emprendemento, favorecendo a posta en funcionamento dos postos que permanecen baleiros. Con este fin, poñerán en marcha unha iniciativa divulgativa no marco da campaña Quere o teu mercado. Queremos presentar unha campaña que se vai a celebrar o 31 de maio dentro da campaña que lanza a Dirección Xeral de Comercio Quere o teu mercado. Nós, dentro dese día, vamos a celebrar, por un lado, o que é o reparto de merchandising que ven por parte da Consellería da Xunta de Galicia, pero tamén queremos, dentro das actividades de dinamización que organiza o que é o Concello, pois unha actividade centrada na Praza de Abastos como polo de emprendemento. Porque a Praza de Abastos non pode ser unha saída laboral para calquera persona que nun momento se poda plantexar ou non plantexar pois abrir o seu negocio. Desenvolverase unha xornada de portas abertas na que os interesados poderán obter información sobre o funcionamento da praza a través de visitas guiadas. Por unha banda, o que imos a facer vai ser poñer en valor a Praza de Abastos cos praceiros e praceiras e tamén co produto que eles teñen, pero tamén dende un punto de vista enfocado no emprendemento, é dicir, hai varios postos baleiros que son susceptibles pois de que calquera persoa emprendedora poida montar ali o seu negocio, pois o que imos facer pois é tamén explicar pois cales son as características deses postos, pois o que costaría tamén alugalos e toda esa parte de enfocada ao emprendemento. O que imos a facer vai ser eso, unha visita pois por aquí pola praza para que todas estas persoas que estean interesadas en poñer en marcha o seu negocio ou que xa están facendo dentro do coworking, pois que teñan como opción pois as vantaxes que ten a Praza de Abastos para poñer en marcha o seu negocio. Esta proposta non só vai dirixida a xente da Pobra, senón tamén a residentes de outros municipios interesados en emprender. As conselleiras de Medio Ambiente e de Política Social participaron esta mañá na entrega de premios do concurso Parque Vibras. Os equipos dos 3 centros educativos premiados recolleron os galardóns nun acto celebrado no Centro de Interpretación do Parque Natural de Corrubedo. Involucrar a mocidade na protección do patrimonio natural de Galicia e difundir os seus valores. Este é un dos obxectivos principais do primeiro concurso Parque Vibras que convocou a Consellería de Medio Ambiente para o alumnado de terceiro e cuarto da ESO. Foi unha iniciativa da Xunta de Galicia a través da Consellería de Medio Ambiente para que todos os rapaces de todo Galicia nos dixeran a través das redes que era un parque natural e nos deran consellos para seguir cuidando ese parque natural. Ao final foron máis de 400 os colexios que recibiron información e foron 500 os cativos que concursaron e ao final hoxe procedemos á entrega destes premios maravillosos donde sabemos que a comunicación tamén está nas súas mans e ten que ser unha moi boa comunicación para poder chegar ao resto dos cativos e das cativas e que, sendo eles o futuro, saiban onde están os nosos parques, que significa ter un parque natural e, sobre todo, como debemos cuidar ese parque natural. Consistiu na elaboración de vídeos de non máis de 3 minutos sobre parques naturais para a súa difusión a través das redes sociais. Un total de 36 equipos de 23 centros de toda a comunidade participaron nesta primeira edición, que culminaba hoxe coa entrega de premios nun marco incomparable como Parque Natural de Corrubedo. Eles fano a través das redes e temos que dicir que tiveron eles máis éxito que calquera outra persona que poidamos dar unha noticia sobre un parque natural.
foron máis de 66.000 seguidores os que tiveron e, por suposto, moreas de likes. O premio vídeo máis creativo foi para o equipo Carambolas do CPI a Revoltas de Cabana de Bergantiños, o de maior valor divulgativo para Lume Verde do IES Río Cabe de Monforte de Lemos e o máis viral para Vilanchos do IES Breamo de Pontedeume. Ademais do valor dos 3 proxectos premiados, a conselleira destacou a alta calidade de todos os traballos presentados, que implicaron a 500.000 de alumnos. E Pontevedra xa exerce como a capital galega do cómic. Está en marcha a terceira edición de Vedra Gráfica, o seu festival de banda deseñada. A cita ten epicentro na carpa instalada na Praza da Ferrería. Ali hai 24 stands de librerías editoriais con diferentes títulos á venda. Estará aberta de 11 a 2 da tarde pola mañá e de 5 da tarde a 10 da noite ata o domingo. O programa contempla tamén o paso de 25 autores de proxección internacional convidados. De xeito paralelo están en marcha diferentes exposicións. Unha delas, da idea ao cómic, estará na Ferrería. Nela, os autores convidados amosarán o paso a paso dos seus métodos de traballo. Contrapaso, de Teresa Valero, estará no espazo Nemonón, repasando o proceso de creación da autora. No Teatro Principal, pola súa banda, poderá visitarse unha exposición de Angie Roya e a mostra Mi Outra Vida, de Miguel Ángel Rojo. Todas elas estarán en Pontevedra ata o 1 de xuño. Ademais, na Fundación Moldes estará ata o 2 de xuño unha exposición sobre corto maltés de Rubén Pallejero e 10 Canales. Finalmente pecha esta oferta de mostras a historia da banda deseñada en 40 orixinais do coleccionista e divulgador Jaume Baquer. Estará aberta ao público na Casa Consistorial. E Pontevedra volve a coller a gala dos premios Martín Kodax da Música. A cita vai ser o mércores 28 a partir das 8:30 no Pazo da Cultura. Durante o evento entregaránse 20 galardóns entre os 57 proxectos finalistas convocados. Entre eles, o grupo Leilía, que recollerá o premio honorífico. O espectáculo estará guionizado e presentado por Lupe Blanco e Xisco Feijó. Pola súa banda, o grupo Ailá encargarase da parte sonora da cita nun espectáculo conectado estreitamente co Día das Letras Galegas deste ano, dedicado ás cantareiras e á poesía popular oral. En canto ás votacións do público, os que queiran poderán facelo ata o domingo 25 de maio na web premiosmartinkodaxmusica.gal. Nesa mesma ligazón poderán seguirse tamén en directo esta entrega de premios, tamén a través da plataforma agalega.gal. O que queremos facer dende Músicas ao Vivo, potenciar e facer altavoz do noso labor e da nosa artesanía, que é facer música en Galicia, que vai ser unha noite onde vai haber xotas, muiñeiras, onde vai haber moita música, onde todos os estilos son benvidos, por suposto, moito máis alá da música tradicional, por suposto. Pensamos facer unha presentación curta, case tan curta como os parabéns e as lembranzas que van facer as premiadas e os premiados. Pensamos baseala un pouquiño na nosa tradición oral, tal como reza e manda os cánones deste ano, e agardamos só unha cousiña, que non se quede todo só neste ano. Chegou o día da festa, e como tal é un día de celebración, e de celebración sobre todo de todo o que ten sucedido o ano anterior, e o enorme traballo que todo o colectivo musical e músicos ao vivo veñen facendo para pôr en valor, comentábamos antes, todo o talento musical e toda a boa saúde que está a amosar o sector da música en Galiza. E Ribadumia desconta os días para acoller a fase final da Arousa Fútbol 7. A cita culminará a súa 28ª edición entre o 30 de maio e 1 de xuño, reunindo no campo de fútbol da Senra a algunhas das promesas deste deporte a nivel mundial. O Fútbol Club Barcelona pelexará por defender o título ante clubes de primeira liña nacional e internacional como o alemán Stuttgart ou o Tottenham inglés. O futuro do fútbol nacional e internacional pisará do 30 de maio ou 1 de xuño o céspede do campo da Senra. Ribadumia volve a exercer como anfitrioa da fase final da Arousa Fútbol 7, reunindo a milleiros de persoas.
Nós apoiamos o deporte, todo o deporte en xeral, en particular pois o fútbol, e despois tamén o turismo, que tamén é outra ala, digamos, que o Concello de Ribadumia pretende promocionar. E, polo tanto, esa unión deporte-turismo pois fai que, efectivamente, como decía Blanca antes, Ribadumia se coñeza máis alá do que pode ser o mapa de Ribadumia solamente, non? Senón que traspasamos fronteiras. A proba promete un alto nivel competitivo, comezando polos estranxeiros, serán 6 clubs: o Kashiwa Reysol de Xapón, o Tottenham inglés, o Stuttgart alemán e os portugueses Porto, Benfica e Sporting. Todos os equipos son equipos A, non hai equipos que veñan con segundas ou terceras alternativas. Todo o mundo sabe que aquí vaiselle pasar a vara de medir para realmente que sean conscientes de que este sitio, de que Ribadumia, de que este evento lles propón algo único, pero tamén lles exixe que den o mellor de sí. Xa a nivel estatal, o Fútbol Club Barcelona defenderá o título de campeón que gañou unha edición pasada. Estarán tamén o Real Madrid, Valencia, Betis, Sevilla, Español, Málaga ou Levante. O Celta tampouco faltará a esta cita. El gran momento que vive el fútbol español nace de torneos como este, donde existe la posibilidad para nuestros jugadores más pequeños de rozarse contra rivales de esta envergadura. O cartel de participantes complétase cos 4 equipos que se clasificaron dende a previa do torneo. Son Xuventude Oroso, Valmiñor, Santirso e Calasanz. A eles unirase o campeón autonómico das Ligas Federadas, que coñeceremos esta fin de semana. De un evento que é local en canto á súa realización no Concello de Ribadumia, pero é global no tocante o impacto que ten, a donde chega, a quen é capaz de atraer, a quen é capaz de convocar, a quen é capaz de amosar interese por participar aquí e por, como decía ao principio, demostrar quen é quen no mundo de fútbol sub-12, xeración 2013 neste caso. Como novidade este ano, as semifinais e a final celebraránse o domingo pola mañá. Os partidos clasificatorios xogaránse o venres e o sábado a dobre campo na Senra. Xa o mércores e o xoves haberá amigables polas tardes. O tiro de saída correrá a cargo do partido entre o Kashiwa Reysol e o Stuttgart. Pois así rematamos, señores, a actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí, pasen bo fin de semana.